Medio centenar de locais hostaleiros de Ribeira mobilizáronse pechando hoxe día da patroa. Os profesionais reivindican que o martes dentro de dos sexa festivo no concello. Hoxe a hostalería de Ribeira pechou, mesmo día no que comezan as celebracións da patroa Santa Uxía. O sector decidiu realizar este peche como forma de protesta logo de que o pleno da corporación fixara como festivos para 2025 o 24 de xullo pola Dorna e o 12 de setembro por Santa Uxía, deixando fora a súa petición o martes de Entroido. A meirande parte dos locais decidiron non abrir a persiana para amosar o seu descontento. A asociación é dos que non son da asociación. Hai moitos deles que tamén forman parte desta reivindicación sin ser da asociación porque consideran que, bueno, que hai loitas nas que hai que estar. E ao final a hostelería somos moitos e somos diversos. Entonces hai moitos tamén as que non lle afecta e si decidiron apoiarnos en esta loita. Estamos arredor do medio cento eso, que somos moi diversos e hai de todos os tipos. Hai xente que tamén decideu abrir porque ao final somos autónomos e nas nosas casas é moi difícil facer as cousas, pois aquí cada un decide como ten que facelo. Con esta acción, a hostalería de Ribeira únese para reivindicar que se escoiten as súas necesidades antes de tomar decisións. Vese como un ataque directo á patrona e non o é. O sea, non é un ataque a Santa Uxía, é un ataque á maneira de facer as cousas. É unha protesta, é unha reivindicación a que non se teñan en conta as nosas peticións. En ningún momento se valorou que realmente, sin nós, que somos autónomos, decidimos pechar co coste que eso supón para nós, é porque realmente nos importa. Porque é unha decisión moi pensada, moi madurada, e que sepan que, pois, que sí podemos facer as cousas. Porque, claro, hasta agora non se veu nunca unha unión tan grande en unha protesta de hostelería, porque non somos capaces, porque ao final é eso, cada un somos dunha maneira, cada un temos os nosos horarios, cada un temos as nosas cousas, traballamos a horarios distintos. E chegar a isto é porque xa levamos anos pedindo unha cousa a que non se nos fai caso. Reafirma que non é un ataque a Santa Uxía e sinala que cando o seu festivo cadra no medio da semana, o sector hostaleiro perde dous días de traballo. Perdemos o dun festivo, porque non se traballa, se Santa Uxía é festivo pola semana, e perdemos o martes de carnaval. Son dous días que en calquer localidade os dous días festivos se traballa, e nós perdemos dous. O sea, sendo Santa Uxía festivo polo medio da semana, perdemos o día de traballo tamén de Santa Uxía. E nós o que queremos é traballar ese día tamén. Entón pensamos, claro, nós poñemos unha idea sobre a mesa, eu entendo que non é, se cadra a idea que todo mundo quere ou que pensa que é a correcta. Pero bueno, témola aí, a idea é pasar a celebración da Santa Uxía para o segundo domingo de setembro, que consideramos que sí podría funcionar e así podríamos traballar. Unha proposta que xa realizaron a todos os grupos políticos de Ribeira e a Concello hai xa anos, ademais de facelo novamente neste 2024. Ahora temos pendiente con don Alfonso unha reunión que si estuvemos falando hai unha semana e quedamos en que despois de que pasara todo isto, porque xa estaba organizado, que si nos sentaríamos a falar. Porque eu creo que eles teñen que ver tamén que non somos os negocios deste pueblo. Non é unha cousa persoal, porque ao final sí que achacan yo ao personal ou tal. Non, isto non é unha idea, unha cousa persoal. Non é algo meu, nin de unha persona que este aí, non. É algo que pensamos todos. O sea, nós queremos traballar. Simplemente pedimos traballar. E pedimos que as cousas funcionen. E se levamos anos facendo as cousas, gastando en cartos, en actividades para que funcionen un día e non somos capaces de que funcione, igual hai que empezar a pensar que o temos que cambiar. Apunta tamén que nestes últimos anos o luns e martes de Entroido ribeirense pasou de ser moi recoñecido no Barbanza a perder fol pola falta de continuidade do festivo. Hubo xente, porque traballamos ben, traballamos mellor que calquer sábado do inverno, pero aínda así non foi como outros martes de Entroido. O que, por eso esta loita máis que outra cousa, porque realmente si un ano si outro non, o que fai é que a xente que non é de aquí non sepa si é ou non e non veña. Entonces a xente de Ribeira sabe ou non, porque todo mundo se pregunta. Ao final todo mundo, os estudiantes están fora, non saben si é ou si non. A eles tampouco lle afecta moito que sea ou non, porque si están aquí dálles igual, pero é que nós temos un horario de peche distinto, así é festivo ou non é festivo. O sea, aínda que haxa xente, temos que pechar a un horario de non festivo. O sea, conleva moitas máis cousas que un ala abro e xa está. No, son máis cousas. Traer a xente a Ribeira costou moito. Tínhamos un día moi potente para a hostelería e estámolo perdendo nós, estámolo deixando ir. Era un día que non costaba nada, que non había que traer ni unha orquesta, ni unha banda, ni un...
funcionaba solo. Noutros concellos, como foi o caso de Silleda, a elección dos días festivos foi votada polos veciños, algo que en Ribeira podería solucionar esta situación que se presenta ano a ano coa escolla dos festivos locais. Eu creo que sí, eu creo que sería importante, pero eu creo que vexan tamén que a patrona no medio da semana non funciona comercialmente. E que lle pregunten tamén ao comercio, porque eu creo que perden un día de venta. Ese día, esa veces que é mal chamado ou ben chamado, non o sei, o día das cancelas, porque todo o mundo se vai de Ribeira. Entonces provoca tamén unha pérdida económica para o comercio local. Están deixando de vender eses calcetins de última hora ou pantalóns do colexio ou libros que se van comprar a outras zonas. Sí, sí, sí. Sí, sí, sí. Por supostísimo. A hostalería de Ribeira mobilizouse hoxe Día de Santa Uxía para reivindicar a necesidade de contar co martes de Entroido como festivo local. Xornada clave, afirman, para o sector en inverno.